os datos e que, por lo tanto, podemos facer calquera lectura sobre eles, non? Entón, damos unos datos, o goberno chega nos dá outros datos, estamos aquí, pois, a ver quen nos tortura un pouco máis. Eu, xa, francamente, cando coñeza un traballador ou unha traballadora da fábrica do futuro, teño moita interese, polo menos, facerlle unha entrevista para saber como é a fábrica do futuro, porque as fábricas que coñecemos na realidade galega en xeral, respecto ás fábricas de fai uns anos, que se traballa bastante máis tempo e se cobra bastante menos, e no que se está convertindo a fábrica do futuro. Entón, bueno, temos serias dificultades para que a linguaxe case coa realidade que viven as persoas, non? E tamén a que viven os investigadores e investigadoras que constantemente, non? Pois non solamente é que se reúnan cos grupos da oposición, supoño que tamén se reunirán co grupo que apoia o goberno e supoño que se reunirán co goberno e estarán pedindo a vostede estabilidade nos seus postos de traballo, poder investigar e que, polo tanto, despois esa investigación chegue á innovación nas empresas. Vostede me fala de priorizar. Eu debín entender mal, porque apuntei aquí que 2 de cada 3 euros do goberno é para gasto productivo ou, bueno, orzamentos productivos. Eu xa non sei se 2 de cada 3 ou 3 de cada 4 son para gasto social, porque en cada departamento, non sei se o sabe, teñen un mantra deste tipo. É dicir, unha frase que se repite habitualmente, que queda ben, entón non sabemos, entendo que habrá gasto social e que habrá gasto productivo. Pero, claro, que se priorice exactamente o I+D, cando hai unha pregunta moi concreta, que é por que non sacado o obxectivo do 2% do PIB, por que se estamos en un mundo idílico, se realmente, bueno, pois se captou non sei cantos fondos tecnolóxicos, non sei cantos fondos da diferente procedencia europea, por que iso non revertiu en conseguir un obxectivo que, ademais, foi pensado por vostedes. Foi escrito no plan que se diseñou dende o goberno para o plan, se non me falla a memoria, 2011-2015, no cal o 2015 debería situarnos no 2% do PIB de investimento de I+D+I. E estamos moi lonxe, nin tan siquiera chegamos á metade, co cal, bueno, así, a verdade, sin torturar demasiado os datos, parece que o obxectivo non acadado, o obxectivo moi lonxe, además de acadalo, e que todos, bueno, se facemos un repaso tamén de todos os titulares de prensa a respecto, nos sitúa, bueno, na situación respecto ao Estado que non é moi boa, non? É dicir, nos solamente temos por detrás a Murcia, Extremadura, Castela-A Mancha, Canarias e Baleares, con todos os respetos, non, para outras comunidades autónomas, en este obxectivo de converser no 2020 con un 3% do PIB. Entón, mire, señor director xeral, a situación non millorou, estamos aquí, bueno, torturando datos, efectivamente, pero o certo é que as empresas de tecnoloxía se reduciron a metade e que os investigadores e investigadoras, aínda recentemente estiveron neste Parlamento, están demandando estabilidade laboral para poder investigar. Entón, bueno, algo novo para o 2016, agora, bueno, que entramos en unha fase de maquillaxe electoral xa dende este domingo para no ámbito da investigación e da innovación, algo que podamos tomar nota. Nada máis. Moitas gracias pola resposta. Moitas grazas, señora Adán. Xa para pechar esta pregunta, o director do GAIN ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, estamos de acordo en non seguir torturando as estadísticas, cousas que podemos facer tanto os grupos